A Concellería de Medio Rural procede estes días a informar nas parroquias do municipio carballiñés sobre a orden da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda da Xunta de Galicia que establece as bases reguladoras das axudas para paliar os danos producidos por o xabarín. A orden comprende as indemnizacións para danos producidos por o xabarín que se comuniquen ata o 10 de outubro do 2020. O prazo de presentación da solicitude de axuda será un mes contado desde o día seguinte á comunicación do dano ao teléfono 012. O horario hábil de atención telefónica é dende as 8 ata as 20 horas de luns a venres e dende as 8 ata as 17:30 os sábados.